viches o cartel que había na entrada do instituto? Sabes o que dicía? Eu non vi nada, pero mira, aí está a Marta, que seguramente o sepa. Hola, rapaces, que tal? Moi ben, ti? Ben, de que falades? Nada, eu outro día viches o cartel que había na entrada do instituto, sabes o que dicía? É que eu non tuve tempo para ver. Sí, sí que o vi. Logo que poñía. Era para informarnos sobre as actividades do Entroido. E había algo interesante? Sí, todas, pero a que máis me chamou a atención foi a do Masterchef. E logo que é o que hai que facer? Presentaste coa tua parella, ou só, e tens que facer un vídeo de 4 minutos dicindo os ingredientes e a elaboración. Veña, Raúl, e logo se nos anotamos eu a ti. Non, que a mí as de sair na televisión dame moita vergoña. Veña, ainda botamos unhas risas. Veña, vale, pero que se non líosme todo o día. Pois se queredes podemos gravar e montar o seu vídeo. Veña, vale. Pois isto xa está. Bueno, pois o resto das persoas tamén podedes participar e gañar moitos premios. Si que xa sabedes en participar. E ademais podedes participar noutros concursos como o de peperetadas e o de disfraces.